Como manda a tradición, na lonxa do Grove había este luns moita expectación para asistir á primeira poxa da campaña da centola. A súa apertura foi discreta en canto a cantidades, pero boa en canto a prezos. Na primeira descarga chegaron a Porto algo máis de 2.800 kilos de centola, menos que o ano pasado, destacando o tamaño dos machos. Do medio cento de embarcacións, moitas tiveron dificultades para chegar aos topes. Noutras tantas, a centola estaba delgada e foi de volta ao mar. Diz que aínda é moi cedo e que, ademais, o tempo non está acompañando. Mellor foi a cousa en canto a prezos. O quilo chegou a pagarse a 27,60 euros, 2 euros máis que o ano pasado. O resto de lotes foron chegando ata un mínimo de 12. Ademais, coincidindo coa apertura da veda, botaron a andar tamén as xornadas da centola que organiza en Grove xunto a Confraría de Pescadores e a Confraría do Centolo Larpeiro. Este martes foi a presentación oficial deste evento en Santiago e tamén van organizar un acto en Madrid. As xornadas celebran a súa 22ª edición e vanse prolongar ata o 8 de decembro, consolidadas como un polo de atracción de visitantes ao municipio fora de tempada alta. Na cita participan 14 restaurantes e 10 hotéis que ofrecerán menús especiais coa centola como protagonista. No programa hai tamén distintas demostracións culinarias, por exemplo, o día 20 no Obradoiro de Hostalería ou o 29 no Miradoiro da Lonxa da Confraría. Os actos da Confraría do Centolo Larpeiro van ter lugar na fin de semana do 23 e 24 e ademais haberá distintas propostas musicais.